A Xunta vén de aprobar o proxecto ambiental de Green Fiber en Palas de Rei. A conselleira da área sinala que está condicionada ás exixencias dos informes sectoriais e de declaración de impacto. Esta mañá, as conselleiras de Medio Ambiente Ángeles Vázquez e de Economía e Industria María Jesús Lorenzana anunciaron que a Xunta vén de emitir a declaración de impacto ambiental favorable ao proxecto de Green Fiber, sociedade de Altri e Greenalia que quere desenvolver no concello de Palas de Rei. Imprescindible respecto desta cuestión ter en conta que o proxecto tal cual está actualmente definido non ten garantida a infraestructura de interconexión eléctrica necesaria, xa que polo momento non foi incluída polo Goberno central na planificación da rede de transporte de enerxía eléctrica. Co cal, en calquera caso, se seguésemos na situación actual, calquera aprobación ou autorización deste proxecto estaría, en todo caso, condicionada á obtención por parte do promotor do permiso de acceso e conexión á rede de enerxía eléctrica. O proxecto non é viable coa situación que ten agora mesmo a rede de transporte. As dúas conselleiras quixeron mandar unha mensaxe de tranquilidade sobre o desenvolvemento desta iniciativa empresarial, xa que afirman que xerou controversia e preocupación en parte da cidadanía promovida por intereses partidistas. Apuntan que a Xunta traballa con transparencia e cumprindo a lei para velar polos intereses dos galegos e para previr os valores naturais e socioeconómicos da comunidade. Hai que sinalar que a día contén 34 informes sectoriais que están asinados por 42 técnicos e estes técnicos son biólogos, enxeñeiros, arquitectos, xuristas, químicos, sanitarios, entre outros. Todos os informes preceptivos e vinculantes son favorables ou favorables condicionados. Fixen unha selección de aqueles que suscitaron un maior interese, unha maior controversia ou que podría haber dúbidas, pero saben que está a publicación no día de hoxe. A Dirección Xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica tamén emitiu un informe favorable a esta iniciativa ao non detectar impactos no sector marítimo pesqueiro, mentres que a Axencia Galega de Industria Forestal manifestouse no mesmo sentido, ao entender que as necesidades de consumo de recursos madeireiros poderán ser satisfeitas coas plantacións existentes na actualidade e coas futuras cortas. Augas de Galicia informa favorablemente ao estimar que os vertidos previstos pola empresa previo tratamento nunha estación depuradora non producirán alteracións significativas nos parámetros de cor, transparencia ou turbidez da auga do río Ulla. Non obstante, o organismo hidráulico autonómico obriga ao promotor a facer unha proposta de medidas mitigadoras adicionais para prever ou evitar o incumprimento dos obxectivos medioambientais que mellorarían o estado do encoro de Porto de Mouros ou reducir de xeito significativo as cargas de nutrientes como nitróxeno e fósforo.